Moitas grazas, compañeiras, compañeiros, convidados, representantes das delegacións de Galiza e das delegacións exteriores, entre os caixa de máis vexo algúns compañeiros dese variopinto grupo mixto que temos no Congreso dos Diputados despois desa aplicación torticeira do regulamento que fixo o Partido Popular. Quero advertirvos, en primeiro lugar, que vou procurar ser moi breve, inda que hai veces que me teñen dito que cando es comenzo así, líbranos Deus. Pero vou intentar ser moi breve porque comprendo que moitos de vós estedes esgotados despois de tantos días de intenso traballo. Non quero utilizarvos como coartada, eu tamén o estou, despois dunha asamblea tan viva, tan democrática, tan participativa, non podo evitar aínda ter as emocións a flor de pel, pero quero, en primeiro lugar, agradecer a confianza que depositaxedes en min para que sexa o candidato á presidencia da Xunta polo Bloque Nacionalista Galego. Só podo comprometerme a corresponder a vosa confianza á hora de asumir esta encomenda, correspondéndovos con humildade, con sentido da responsabilidade, con sentido do compromiso co proxecto político do BNG. E só podo comprometerme a, en nome voso, poñer voz a un discurso no que todas e todos vos vos poidades recoñecer. Un discurso firmemente ancorado nos nosos principios, pero que busque tamén atraer e convencer, porque creo firmemente, como dixen hoxe a mañá, que o proxecto nacionalista só se poderá materializar se conta co concurso da maioría social. Pero, ademais, tamén como dixen hoxe a mañá, tede a convicción de que me toca representar a un BNG que vai afrontar as vindeiras eleccións ao Parlamento Galego coa firme vocación de ser a alternativa ao Partido Popular. Porque frente a un Partido Popular que ten convertido o goberno galego nunha especie de delegación do goberno español, frente a un Partido Popular que está a perpetrar a maior agresión á identidade nacional do noso país da historia recente, só pode representar a alternativa quen cree firmemente no autogoberno, quen cree firmemente nas capacidades do pobo galego e quen cree que o pobo galego ten que ter o pleno dereito a decidir libremente o seu futuro. Por iso a alternativa é o Bloque Nacionalista Galego. Pero ademais, amigas e amigos, frente ás políticas neoliberais que teñen provocado unha crise económica e social sen precedentes, só pode representar a alternativa en Galiza quen, como BNG, advirtiu desde sempre das consecuencias desa política. Defendeu e sigue defendendo, defenderá sempre outras alternativas e exerceu firmemente a oposición a esas políticas nos parlamentos, no Parlamento Galego, no Parlamento do Estado e tamén no Parlamento Europeo en Arruga. Compañeiros e compañeiras, estou certo de que esta Asamblea Nacional marcará un punto de inflexión, un antes e un despois. Tanta paixón por Galiza, quen poderá detela, como dirían os diplomáticos de Monte Alto. Democracia real, pedía moita xente na rúa. E o BNG acaba de facer un exercicio pleno de democracia real. Esta Asamblea Nacional permitiu constatar claramente que somos unha organización plural, unha organización diversa, como quedou claramente en evidencia, pero que somos tamén unha organización profundamente democrática. Por iso, amigos e amigas, estou plenamente convencido de que desta Asamblea vai sair un BNG máis forte e máis útil para servir mellor a Galiza. Permitídeme, sin ánimo de cansarvos, que conclúa coa mesma reflexión coa que concluiu
a miña intervención pola mañá. O BNG é a bella fonte da que sempre brota auga nova. O BNG é xa unha construción histórica. A bella fonte foise construindo grazas ao caudal da auga nova que aportaron os dirixentes e militantes que participaron na súa constitución, os colectivos e afiliados individuais que se foron incorporando despois, tamén os sucesivos portavoces nacionais e sucesivos membros do Consello Nacional, os milleiros de homes e mulleres que puxeron a súa intelixencia e a súa ilusión ao servizo de Galiza. Todos eles participaron dun dobre compromiso. O primeiro, intentar aportar auga nova a bella fonte con análises e propostas concretas para dar respostas ás necesidades de Galiza, como acabamos de facer colectivamente nas conclusións políticas e organizativas desta Asamblea Nacional. E o segundo, intentar contribuir a fortalar os cimentos desta bella fonte para que dela nunca deixe de brotar auga nova. Cimentos que teñen tres peares: soberanía, democracia e traballo. Soberanía porque, como nacionalistas galegos, o norte que nos guía é que Galiza sexa unha nación soberana. Democracia porque non hai verdadeira democracia se o pobo galego non ten dereito a decidir libremente o seu futuro. Non hai verdadeira democracia se as institucións políticas están sometidas aos dictados dos mercaderes. Por eso temos que restituir o verdadeiro significado da palabra democracia, porque democracia significa o exercicio do poder polo pobo e para o pobo. E traballo, amigos e amigas, porque o BNG non está ao servizo dos especuladores nin dos piratas financieros. O BNG está co mundo do traballo, está cos asalariados, está cos profesionais, está cos autónomos, está cos pequenos empresarios, e aspiramos a unha Galiza que poida construir o seu futuro desde o aproveitamento integral das súas extraordinarias capacidades. Unha Galiza que poida vivir dignamente do seu traballo. Por iso, compañeiros e compañeiras, volvo-vos a decir, temos unha responsabilidade histórica con Galiza, porque nos tempos de seca que vive Galiza, só o BNG pode aportar auga nova que faga reverdecer este país. Entre todos, ímolo facer. Moitas grazas.